ver con tema, pero me parece un tema interesante, porque vive usted aquí a contarnos o que usted di que foi un acordo cos sindicatos de temas que non veñen para nada neste proxecto de lei e que non veñen para nada conto. Nos acaba de vender unha película para aumentar o que llevan a pagar, como non solamente se lle vai a devolver xaneiro febrero de 2013, sino que ademais acordamos xubilación parcial, a OPE, días libres. Eso non ten nada que ver con esta lei, non ven nada de eso nesta lei, nada. De feito, a emenda que presentamos vai precisamente para recuperar todo eso que vostede ahora intenta vir a vender, pero vostedes non o fixeron constar na lei. Ven aquí a facer propaganda de algo que non consta na lei, de algo que non está escrito, de algo que non existe, de un compromiso que non existe. Polo tanto, está vostede, como sempre fai o Partido Popular, utilizando esta Cámara para facer propaganda electoral do Partido Popular, para crear unhas expectativas inexistentes e, dende logo, para mentir e enganar a poboación. Tamén me teño que referir a intervención do señor Tellado. Di o señor Tellado, e eu decía, ni el caballo de Santiago, esto é o que reclaman os traballadores e as traballadoras. Señor Tellado, está usted equivocado. Reclama moito máis, reclama que se lle devolva todo o que se lle roubou. Porque o que fixeron vostedes foi un roubo, porque non pode ser que o que se acorda mediante negociación unha das partes o rompa unilateralmente mediante decreto. Eso é un roubo, eso non é democracia, é un atentado á democracia. Pero claro, vostedes entenden a democracia como entenden. Por eso teñen o valor, señor conselleiro, porque hai que ter valor para vir a decir aquí que se presenta por lectura única, porque o texto é breve, o cal non ten nada que ver coa súa transcendencia, evidentemente. Pero como breve a vostedes xa lles vale, ¿no? E ademais evita denuncias individuais. Que cara, señor conselleiro, que cara, cando recurriron hasta o Supremo, cando intentaron non pagar os traballadores o seu salario, hasta que o Supremo lle dixo que non tiña máis remedio que pagar. E agora di que por facerlle un favor os traballadores e as traballadoras. Que cara hai que ter, que cara hai que ter. E ademais falar do esforzo que vai facer o goberno. O goberno, porque o diñeiro do goberno debe ser do PP. O esforzo non o fan os galegos e as galegas. O esforzo fai o goberno, que é quen se esforza, suda a camiseta. Pobriño, se baixaron o salario ao mínimo para poder pagar. Pobre goberno. Non, señor, o esforzo da sociedade galega. Da sociedade galega. E vostedes malusan os cartos dos galegos para tirálos das súas campañas publicitarias e para roubarlle os traballadores públicos os seus dereitos, como así fixeron. Pero a pesar desta lei, queda pendiente aínda as cousas. Eu teño primeiro que empezar por recoñecer que na emenda de sustitución que presentei, a emenda totalidade, me falta poñera no 2013 no punto 1 no terceiro parágrafo. Solo falta eso, pero para que vostedes teñan claro que é unha errata. E se a queren aprobar, a errata é fácil de corregir. Queda pendente, por tanto, a recuperación completa das extras de 2013 a 2016. En principio, se podían pagar, que o que reclamo na miña emenda, as extras completas de 2013, 2014, 2015 e que este ano se abonen as pagas completas de 2016 para o ano de 2017, porque nos veñen aquí a vender un acordo con tres centrais sindicais como un acordo da mesa que se toma no mes de xuño, polo menos se anuncia ese acordo no mes de xuño, cando vostede mesmo anunciou en marzo estas medidas. Polo tanto, anunciou antes de negociar, simplemente yo presentou a mesa de negociación e a mesa xeral evidentemente aceptou esa migalla, porque mellor eso que nada, evidentemente, pero eso non é o que piden os traballadores e as traballadoras. Así que estamos, pois, ante unha nova utilización electoral do persoal da administración pública. Pero para facer realmente ben a campaña, vostedes deberían aceptar a emenda totalidade que presento e derogar a Lei 1/2012 de 29 de febreiro de medidas temporais. Dita lei, na súa exposición de motivos, di: a grave situación orzamentaria e necesidade de reducir o déficit público fan necesario adoptar unha serie de medidas extraordinarias, urxentes e de carácter temporal. Isto se di no ano 2012. La temporalidade va para a terna.
en el año 2012, roubándolle salario aos traballadores e traballadoras públicos. E continúa, referíndose ás circunstancias económicas, obrigan a actuar con celeridade por parte da Xunta para adoptar de xeito inmediato medidas que garantan o principio de estabilidade orzamentaria. Entendo que después de todo o que nos levan vendido, bueno, somos los campeones del control, esto está más que superado. E sigue, a imposibilidade de aprobar estas medidas por medio de decreto ley, por favor, ao PP lle gusta gobernar por decreto ley, a pena desto que non pudo facer un decreto ley, o tuvo que traer ao Parlamento, porque si pudera, aquí non había nin debate, e o recollen a propia ley, non pudimos facelo por decreto ley, tuvimos que elevar ao Parlamento e aturar a oposición. Engade a exposición de motivos tamén o carácter desta lei é temporal pola que a súa circunstancia, a súa vixencia queda supeditada a subsistencia de difíciles circunstancias económicas, que entendo que levan un ano anunciando que se acabaron esas situacións tan difíciles. Abranga a totalidade dos empregados e das empregadas públicas, polo tanto, evidentemente, a lei ten que incluir a todos. Evidentemente, se facemos caso da información que traslada esta Cámara, tanto o presidente como vostede, conselleiro de Facenda, as circunstancias económicas son das mellores do Estado. O día 11 deste mes, Feijóo anunciaba nunha reunión con empresarios galegos que o goberno galego prevé un crecemento da economía maior do anunciado, que daría nun 2,8 fronte ao 2,5 inicial e unha décima por encima do que fixara o Banco de España. Explicaba que a revisión á alza é polos bons datos das exportacións, a reducción do IVE, do IRPF, a producción industrial e do emprego. Aquí vai todo maravillosamente ben, por que non se lle paga aos traballadores e traballadoras públicos? Galicia, di o presidente, vai crecer algunha décima por riba do Estado. Es que estamos que votamos por fora e seguimos roubando os traballadores públicos. No. Ante unha situación económica que permite baixar impostos e medrar por riba da media do Estado, que según Rajoy se amedra por riba da media de Europa, xa lo de Galicia es que se sale de su sitio. Crecemos por encima da media do Estado, que crece por encima da media de Europa. Somos os mellores do mundo e, polo tanto, fai innegable o dereito dos traballadores e traballadas públicas a recuperar as cantidades deixadas de percibir entre o 1 de marzo de 2013, que é o que non cubre esta lei, e o 31 de decembro de 2015, e despois abonarse a 2016 as pagas extras completas, adiantando a 2016 ese acordo de 2017, o que vostedes venden como un acordo. Que solicitamos en esta iniciativa, plantexamos a derogación das medidas temporais adoptadas na Lei 1/2012, porque suspende prestacións da Seguridade Social en caso de baixa por enfermedade, porque suspende toda a convocatoria, concesión, aboamento da acción social, modificou a Lei da Función Pública prolongando a permanencia no servicio activo, aceptou os días de libre disposición, que vostede ahora nos ven a vender aquí fora da lei unha película que non sabemos de que vai, faculta o Consello da Xunta para poder reducir a xornada e o salario do personal interino hasta 5 anos, é dicir, unha lei moi agresiva para a clase traballadora. En liña co establecido para o conxunto do sector público, a Lei 1/2012 suspende a vixencia tamén de determinados artigos do 5º convenio colectivo, un fraude a negociación colectiva. Así, modifica o artigo 19 respecto a libranzas de domingos e festivos, que eu non sei se esta modificación é o que a Xunta entende por conciliación da vida laboral, persoal e familiar, obligar a traballar máis domingos e máis festivos o personal que se traballa a quendas domingos e festivos, empregándolle os seus descansos, e esquitou tamén dereito a comedor, dereito a gratificación por xubilación e a disposición adicional terceira sobre o dereito a descanso Nadal ou Semana Santa. Ese persoal que traballa os festivos en Nadal, en Semana Santa, que chinche, que chinche, por qué? Que máis dá? Que máis dá si a maioría non se enteran nin do que a precariedade laboral? Medidas tomadas en base a unha lei porque non puido facerse por decreto, pero que en todo caso non se negociaron coa representación sindical, inda que todas elas son materia de negociación na mesa xeral.
Un acto que rompeu a base da boa fe na negociación que debe rexer a toda relación laboral, porque cada dereito usurpado a través das modificacións legais foi un atentado aos dereitos da clase traballadora, á democracia e ao compromiso de honor que debe ter todo pacto. Porque un convenio é un pacto, un compromiso, un contrato que non se pode romper impunemente por unha parte, e moito menos cando esa parte é o goberno que lexisla para legalizar o ilegal, deixando na máxima desprotección a clase traballadora. Dereitos que foron loitados, gañados pouco a pouco, negociados en detrimento de outros, e que foron roubados a través da Lei 1/2012, das sucesivas leis de orzamentos xerais tanto da Xunta como do Estado, e do Real Decreto 3/2012 de medidas urxentes para a reforma do mercado laboral, que foron directamente a polos dereitos da clase traballadora mentre se anestiaba os defraudadores. Esa foi a súa política. Por eso, vostedes non entenden cando aquí se fala de fiscalidade progresiva. Non entenden que o diñeiro público non se pode utilizar impunemente para que os defraudadores podan vivir ben, para que Rodrigo Rato e compañía limpien diñeiro e paguen menos impostos dos que tiñan que pagar, perdendo o Estado millóns de euros roubados con seus amigos. Eso sí, depois nos seguimos sendo amigos de Cuchipanda e non pasa nada. E ese diñeiro que roubaron, todo o diñeiro que roubou o Partido Popular, por exemplo, en Valencia, que está acusado de ser unha organización criminal que se une para poder utilizar o diñeiro público no seu beneficio, todo eso saiu dos cartos do pobo. Vostedes roubaronlle directamente o pobo, por eso eu non entendo o resultado electoral. Non podo entender como o señor Tellado pode vir aquí a alardear dun resultado electoral que, dende logo, o único que pode falar é da falta de calidade democrática deste país. E xa sei que a vostedes lle fai gracia, porque como non creen na democracia, lle fai moita gracia. Para vostedes a democracia é votar cada 4 anos e ter a capacidade legal e a posibilidade legal de romper os acordos que vostedes mesmos asinan para prexudicar as clases populares en beneficio dos roubos dos seus propios cadros políticos. Por iso defendemos esta emenda totalidade na que se establece a recuperación dos dereitos usurpados aos traballadores e traballadores públicos entre os anos 2013 e 2015, ingresándolles a parte íntegra dos seus salarios que lle foi detraída no mes de setembro. Non hai, a lei di este ano. A semana anterior ás eleccións autonómicas para subir os votos, por aí máis ou menos, non? É dicir, o descaro é tan enorme, a falta de ética política é tan enorme, que algo que se falou no mes de marzo se vai a levar a súa aplicación ás eleccións autonómicas, para que miren o bo que é o goberno do Partido Popular e o multo que se preocupa polos traballadores e as traballadoras públicas. Tamén propoñemos a recuperación das pagas extraordinarias íntegras xa no 2016 e a derogación da Lei 1/2012 que anulou por decreto os dereitos conquistados na loita sindical. Polo tanto, si de verdade todo eso que nos contou, e que, como comprenderá, aquí ven e nos conta, non se quede los días de libre disposición, o normal é que tuvera un informe sobre esos acordos, a ver hasta onde se recuperan e como se asinaron esos acordos, porque en principio non hai absolutamente nada. Si de verdade vostede, tal como dixo aquí, quere falar non só desa parte de xaneiro febreiro, sino de moitos outros dereitos que lle foron usurpados, roubados os traballadores e traballadoras públicos, é o momento. En este momento podemos aprobar que os traballadores e traballadoras públicas recuperen todo o que se lle roubou. E é máis, e fíxese que vos somos, non pedimos intereses. Porque era... Non se ría, señora Romero. Se eu vou ao meu banco e lle digo, agora non pago porque me ven mal, te detraigo lo que pago e despois ademais tampouco te pago nin intereses. É un acto vandálico que fixeron vostedes, foi vandalismo institucional. Entón, se de verdade o queren solucionar,
devolvan todo que usurparon. E se non, non veñan aquí con propaganda. Porque este non é o lugar para facer propaganda, parece se teñen outros. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Alternativo.